Vale, pois xa que perdimos uns minutiños de inicio, non quero comerlle tempo a nosa poñente para que aproveitemos o máximo posible a súa intervención. E sen máis, isto é seguindo a liña das solucións que nos veu a traer o compañeiro David Miranda, que nos falou un pouco da súa proposta de solución para os problemas que presenta o turismo desde o audiovisual. Zaira Camaño ven tamén dunha cooperativa, como xa vos dixen, é un modelo que me resulta particularmente interesante socializar, por eso as dúas persoas que veñen, digamos, dunha empresa son de cooperativas. Sen máis, vai nos falar de como podemos promover modelos turísticos, neste caso, a través da etnografía e da xestión cultural. Sen máis, cando queiras, obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Antes de nada, xa me presentaba agora, eu son Zaira, sei que no programa non estuveu, está a miña compañeira, a miña socia María, pero ela hoxe non puido vir aquí. Entón, eu vou ser hoxe quen vos fale un pouquiño de modelo de cooperativa e intentemos relacionar o que nós facemos, etnografía e xestión cultural, con turismo. Primeiro de todo, o que vos dicía antes de entrar en materia, vou vos a presentar un pouco a nosa cooperativa e que coñezades un pouco o noso traballo. Sería María, que vos acabo de comentar, que non está, eu e o noso terceiro socio, Óscar. Quen somos? Quen é Maos Innovación Social? Nós somos unha cooperativa de traballo asociado, sen ánimo de lucro, e que se fundou no ano 2014. Xa temos un poquinho de trayectoria e durante todos estes anos pasaron moitas cousas. Actualmente, como vos dicía, somos tres persoas socias, tres socias traballadoras, María, Óscar e eu, e vimos de perfis moi diferentes. María, por exemplo, ven do ámbito da filoloxía, reconvertida, sobre todo, ela é a especialista en antropoloxía, Óscar, que ven das ciencias sociais, e eu da historia da arte. É unha cooperativa un pouco multidisciplinar, donde confluímos con uns valores tanto a nivel de cooperativa, de economía social dentro do cooperativismo, como tamén nos propios proxectos nos que traballamos e que nos propoñemos e desenvolvemos. Quen está detrás de Maos? A mí xa me ides ter que escoitar, falar durante unha hora, entón Óscar e María van a ser os que vos conten un pouquiño máis sobre Maos. Que veo aquí, veo cada casa desperdiciando dinero. ¿Pero por qué? Porque hay un nuevo programa de ayuda estatal que proporciona... Hola, nós somos Maos Innovación Social, ele é Óscar e eu son María, e somos unha cooperativa que nos dedicamos a xestión e difusión do patrimonio cultural, sobre todo no ámbito do patrimonio material. Entre os nosos servizos destaca a etnografía, a xestión cultural e a comunicación e produción de contidos. Para nós a cooperativa é ser nós mesmas, traballar en equipo, co mesmo nivel de compromiso, onde o principal somos as persoas, co objetivo de traballar para mellorar como grupo. Tamén ser cooperativa permitimos, por exemplo, superar etapas difíciles de que as persoas que formamos, como nai e pai, con pouca distancia entre nós, e para nós os valores cooperativos forman parte da visión dun modelo de sociedade, un modelo que defendemos desde o persoal e desde o laboral. Levamos en activo 5 anos e nestes 5 anos colaboramos en diferentes proxectos como a da Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra, que é un proxecto que trata de recuperar a memoria das mulleres. E neste proxecto traballamos na investigación sobre as traballadoras do Concello e tamén levamos a página web, que é do grisovioleta.gal. Tamén traballamos para a Xunta para a Consellería de Medio Ambiente no proxecto de inventariado e posta en valor do patrimonio da reserva da biosfera entre Sorreiteiriza e Xeres Xurés. E colaboramos tamén no Festival Rosalía da Deputación da Coruña e tamén participamos nalgúnas das edicións do Café da Memoria do Museo do Pobo Galego. Outros exemplos de traballo que fixemos, por exemplo,
foi para o Concello de Teo, no asesoramento e formación sobre cidades e niños de infancia, e tamén elaboramos e guiamos paseos literarios e culturais para o Concello de Santiago de Compostela. Despois temos outras iniciativas propias da cooperativa, por exemplo, na nosa web temos unha área de recursos onde se poden encontrar, por exemplo, acabamos de facer agora o mapa das nosas Atlántidas, mapa das cidades asombradas de Galiza, unha cronoloxía do Día das Letras Galegas, tamén temos unha sección de recursos de lingua para o galego. E os documentarios de mulleres galegas, como? E unha lista de documentarios de mulleres galegas. Pero nada, se vos queredes coñecer un poquinho máis, visitádenos en maus.gal. Gracias. Saúde. Bueno, o vídeo é do 2019, dende aquela xa cambiaron un pouco as cousas. Eu son a terceira socia, a incorporación máis recente, pero un pouco a base e os valores seguen a ser un pouquiño os mesmos. Que facemos? Nos traballamos ao redor de 3 bloques moi diferenciados, aínda que moi diferenciados hai veces que en determinados proxectos poden chegar a confluir entre eles. Un sería o campo da etnografía, onde falamos un pouco dese traballo etnográfico, dese traballo de campo, sobre todo en cuestións relacionadas co patrimonio, tanto inmaterial como material, especialmente inmaterial. Outro dos nosos grandes bloques sería o de xestión cultural, onde deseñamos, coordinamos e elaboramos proxectos culturais. Normalmente son proxectos os que nos intentamos que teñan unha certa continuidade, nós non nos centramos nin estamos especializados en eventos puntuais ou en macroconcertos, por exemplo. E a nosa terceira rama de traballo sería a de comunicación e produción de contidos, concretamente estamos especializados niso, na creación de contidos culturais. Dependendo do proxecto que sexa, ás veces tamén facemos algo de xestión de redes sociais, por exemplo, ou creamos outro tipo de materiais, como poden ser publicacións, exposicións ou materiais didácticos incluso. Agora que coñecedes un pouquiño máis sobre nós, sobre Maus Innovación Social, vamos a entrar xa en materia e vamos a comezar falando da etnografía. Logo falaremos un pouco de diferentes proxectos etnográficos que nos facemos e que van a servir un pouco de exemplo para que poñamos en relación co turismo. E primeiro de todo, a ver se vos animades vos a falar e a responder que é para vos a etnografía, como definiríades vos a etnografía? Algo xa eu adiantei un pouquiño, entón, o mellor xa vos lancei algunha pista. Sí, en certa parte, sí. Vale, vamos a puntualizar un pouquiño máis iso, pero sí vamos moi ben con esas ideas, non? A etnografía, ao final, é un método de investigación que encadraríamos dentro da antropoloxía e co que se pretende coñecer e estudar as diferentes prácticas culturais, así como tamén os comportamentos sociais dentro dun grupo concreto ou dunha comunidade. Así moi resumidamente e moi breve, ao final é estudar as costumes dunha identidade propia dun grupo. Este estudio ou investigación faise fundamentalmente a través do que sería o traballo de campo e a recollida de campo, coas persoas que nos chamamos as informantes. Isto vai nos a permitir coñecer diferentes aspectos culturais que descoñecemos, claro está. Unha vez nós, por exemplo, facemos este traballo de campo, esta recollida, ao final moitas veces baseada en entrevistas, en horas e horas conversando con diferentes persoas. Unha vez temos este material, que se fai con este material? Que podemos facer con esta información? Hai moitísimas opcións para darlle divulgación a todo isto que recollemos. Pódense facer documentais, pódense facer actos, eventos, pódense facer publicacións, pódense facer un montón de cousas.
Un exemplo son as recollidas de música tradicional. Hai moitísimos exemplos de persoas que fan estas recollidas, como pode ser Xurxo Fernández, Xosé Luis Romero, Xavier Díaz, por exemplo, e que, bueno, eles as utilizan para as súas pezas musicais. Outro exemplo son os traballos que fai a Central Folk, que tamén fai un traballo de recollida, e despois o resultado, non? Que facíamos con ese material, pois eles o que fan é utilizar publicacións para os seus traballos. Despois, se queredes botarlle un ollo aos libros, tamén volos deixo. E un pouco de man desta música tradicional, trouxe un exemplo das tanxugueiras, que é tan actual, e que elas, aínda que non fan o traballo propiamente de recollida, sí que parten desa recollida de música tradicional e como que a adaptan un pouquiño aos novos tempos e buscan esa nova sonoridade, pero a súa base é dun traballo de etnografía, dun traballo de recollida de música tradicional. Outro moi bo exemplo tamén e moi actual sería Baiuca, que tamén fai un traballo moi similar, por exemplo. Recentemente, non sei exactamente cando, pero creouse unha páxina web que é a de Saberes Próximos, que os traio aquí para ver. E que un pouco o que fai esta páxina web é visibilizar entidades e persoas que fan este tipo de traballos de recollida. Aquí, por exemplo, podemos ver, se nos vamos á lista, e seguimos, por exemplo, co exemplo de música, na categoría de música, mira, por exemplo, aquí temos a Central Folk, que vos mostraba agora os libros, e podemos coñecer un pouquiño o traballo que fan, de onde son, e un pouquiño así brevemente, termos unha idea e coñecer, segundo que temática nos interese, unha boa fonte para coñecer, non? Quen fai este traballo etnográfico. Estes en concreto é sobre a provincia da Coruña, fundamentalmente. Non sei se teñen pensado darlle continuidade e ampliálo tamén ao resto de Galicia. Agora vamos a entrar en exemplos de traballos que desenvolvemos dende Maos. O primeiro exemplo que traio é o patrimonio do Xurés. É un proxecto que levamos a cabo xunto á cooperativa Feitoría Verde e que se fixo na Reserva da Biosfera do Xurés Xerés. É un proxecto que xurdiu a partir dunha licitación da Xunta, da Concellería de Medio Ambiente. E un pouco o seu obxectivo era o estudo, análise, diagnóstico, posta en valor e divulgación do patrimonio cultural material e inmaterial. A verdade é que foi un traballo realmente intenso, foron 7 meses, nos que, incluso se chegou a convivir ali prácticamente coa xente do lugar, para facer este traballo de campo, estas entrevistas, estas conversas. A idea era desenvolver o proxecto dende unha perspectiva participativa total coa xente local, un pouco recuperar ou utilizar esa memoria viva do patrimonio inmaterial. É dicir, utilizamos ese traballo etnográfico para coñecer e ver como vivía o patrimonio na memoria dos habitantes, tanto o patrimonio material como inmaterial. Fíxose unha recollida de muiños ou hórreos ou diferentes elementos de patrimonio material que existían, pero tamén unha recollida inmaterial de lendas, de saberes, de cociña, de un montón de información que toda a veciñanza nos quixo transmitir. Tamén é moi importante aquí dicir que houbo parte do patrimonio que eles nos mostraron, pero non tiñan interese en publicitalo, vamos a dicir. Aquí, partindo desta recollida de material, xurdiron moitísimas cousas. Publicouse o libro do propio estudo do patrimonio, unha guía turística, unha guía divulgativa, un mapa, fixéronse obradoiros nos coles de banda deseñada, que tamén chegaron a publicarse. Tamén se sinalizaron 2 rutas de sendeirismo que había que non estaban recollidas en ningún sitio e foi
posible grazas a esta memoria viva, e tamén se fixeron pois 2 documentais. Pero o que vos dicía antes, houve esa participación da xente, esa propia veciñanza, foron os que decidiron que patrimonio aparecería nesa guía turística e que patrimonio non. Era un proxecto que se enfocou totalmente a nivel local e baseándose na participación colectiva. Sí que é certo que eso foi un traballo moi intenso, como vos dicía antes, realizáronse ao redor de 55 entrevistas, algunhas individuais e outras máis ben colectivas, e onde participou alrededor de, teño apuntado por aquí, preto de 130 persoas que quixeron participar deste traballo. Ademais de, bueno, un pouco o que vos dicía, non? De coñecer o patrimonio material da zona, tamén se recolleron eso, lendas, receitas tradicionais, microtoponimia, e incluso chegou a participar xente que era originaria do Xurés, pero que non estaba vivindo nese momento ali, pero que quixeron pois, aportar un pouco o seu gran tarea e participar deste proxecto. Bueno, podedes ver aí tamén un pouquiño o que serían os resultados dese proxecto, como se materializou este traballo, e vemos que moitos deles poderían relacionarse 100% co turismo, non? Pero si ben é certo que neste proxecto en relación co turismo que nos gustaría destacar é que foi un proxecto e un proceso totalmente participativo onde a poboación local foi a que definiu eses elementos e ese patrimonio que lles interesaba potenciar. Non nos daría tempo a ver ningún dos dous documentais, por exemplo, que traio aí. Un sería o propio documental sobre o patrimonio do Xerés Xurés e outro sería un pouco pois máis sobre o traballo etnográfico en sí, duran alrededor de 1 hora cada un deles, pero o que si vos trouxen é un pequeno tráiler para que vexades. Creo que podestes aí ver no vídeo tamén, pois, por exemplo, que había unha escena xogando todos, pois, moitas veces o traballo de campo non só é ir e entrevistar a unha persoa, sino que Vale, dicíamos que eso, que moitas veces o traballo de campo non é facer unha entrevista e xa está, sino que te tes que gañar a confianza desa xente e ao final acabas creando pois, certos vínculos, certos lazos e creas, pois, entras un pouco a gañar a confianza da xente pois, para que tamén che conten. Ao final estamos falando de entrevistas que non é chegar e nunha hora faz unha entrevista, son días e días e días conversando pois para que esas persoas se sintan cómodas e poidan compartir todo iso que elas saben e que elas queren
connosco, non? Dentro do Xerés-Xurés nos coñecemos unha aldea, a aldea de Puxedo, que a verdade é que desenvolven un traballo a nivel turístico moi interesante, que eu non sei se coñecedes. É un exemplo boísimo de traballo etnográfico con un resultado turístico. Eles parten dun labor de restauración de moitísimos espazos públicos e comunitarios en situación de abandono, como poden ser muiños, eiras, canastros, etc. E, aparte de levar a cabo esta recuperación de patrimonio material, tamén buscan esa recollida de patrimonio inmaterial e de posta en valor e, por exemplo, incluso aí chegaron a crear un ecomuseo alrededor do pan, onde coñeces un pouco todo o proceso, pois partindo dos muiños, todo, e recrean a festa da malla, por exemplo, e, bueno, tamén para darlle un toque ao mellor un pouco máis chamativo, un pouco máis moderno, máis contemporáneo, buscaron ese novo valor, novo atractivo turístico a través da creación de murais. E trouxemos un vídeo porque me parece a verdade que, aínda que non sei un dos nosos traballos, un exemplo moi bo sobre isto. A ver se carga, senón eu podo seguir falando un pouco de Puxedo. Bueno, se non carga deixámolo e eu creo que se vos envía a presentación, non? Sí, podemos partillar. Entón, claro, podedes botarlle un ollo porque a verdade é que é un proxecto super interesante, a partir da recuperación etnográfica e onde buscan esa mestura tamén un pouco máis moderna, máis contemporánea e esa convivencia da propia veciñanza con ese turismo mellor un pouco máis diferente, vamos a deixalo así, non? Aí, por exemplo, vedes dous dos murais que os pintou un artista que se chama Mon de Bane, que el principalmente pinta así con esas tonalidades case sempre en azul. A nivel galego xa ten unha trayectoria bastante importante, pero tamén ten un montón de murais a nivel estatal e a nivel internacional. Aí, por exemplo, os que eu escollín, foi un pouco por casualidade, que podería coller calquera deles, non? Pero o que vemos cortando o pan sería un dos murais que siguen esa ruta do pan, ao igual que o ecomuseo, non? Que tamén te acompaña por toda esa ruta. E o de abaixo é unha homenaxe a unha das veciñas da aldea, a unha das máis lonxevas, de feito, que aparece no vídeo tamén falando un pouquiño e contando a súa experiencia, a súa opinión, vamos. Outro dos exemplos de proxectos nosos cos que nos traballamos é a Memoria das Mulleres. É un proxecto realizado para o Concello de Pontevedra, que se comezou a finais do 2013, un pouco baixo a finalidade de, leo vos literal, construir de modo colectivo e cooperativo un fondo documental, gráfico e audiovisual da historia das mulleres en Pontevedra. Un pouco a idea era contribuir ao coñecemento e á difusión da memoria das mulleres de Pontevedra, poñer en valor a memoria das mulleres. Isto, evidentemente, tamén partiu dun traballo de campo moi similar ao do proxecto do Xurés. A diferencia é que non ten ese resultado tan plenamente turístico como a guía que se publicou, por exemplo, do Xerés-Xurés. Eso que vos dicía, para levar a cabo este traballo de campo, fixéronse numerosas entrevistas e documentouse principalmente, ou nós, porque neste proxecto participou máis xente, o traballo das traballadoras do mar, da terra, do ámbito urbán e tamén de diferentes loitas. Foron 5 anos de traballo de campo xunto con Monse Fajardo
etnoga, e María Xesús Escudeiro. Durante estes 5 anos de traballo, non só foron de recollida, sino que paralelamente tamén se foron facendo diferentes actividades, como, por exemplo, unha das primeiras cousas que se fixo foi unha exposición nas ruas de Pontevedra, un pouco para difundir esta historia, esta recollida ao final, non? Tamén se publicou un catálogo desta mesma exposición, e empezaron a realizarse os primeiros actos de homenaxe a estas mulleres. Por exemplo, aí na foto temos o homenaxe a Carmen del Valle, nunha das parroquias de Pontevedra, que foi unha mestra, concretamente, que tivo moita relevancia nesa parroquia. Xa que estamos tamén vos conto. O do léxico das costureiras é unha publicación que tamén se levou a cabo un pouco a partir desta recollida sobre as costureiras do Lérez. E despois deses 5 anos, unha das cousas que se fixo foi a creación da páxina web do Griso Violeta, donde, ainda a día de hoxe, seguimos traballando a raíz de todo este traballo de recollida destes 5 anos que se pasou investigando. Non só a partir de aí, sino que tamén se intentan facer outras actividades xa máis actuais, máis contemporáneas, con mulleres mozas. Intentamos mesturar este pasado e esta memoria viva, porque moitas delas seguen vivas, e de mozas e mulleres máis actuais. Este proxecto parte un pouco dunha raíz e buscando un público máis local, pero algúns dos materiais que saíron de aquí sí que poderían ser de gran interés a nivel turístico. Sempre, eu creo que pensados máis ou máis interesantes para a poboación local ou incluso para a poboación galega. Concretamente, algúns destes exemplos, nós aquí, por exemplo, na web, creo que serían os que recollemos dentro de espazo público, un pouco, digamos, este espazo, esta idea de espazo público, este apartado, é un pouco para potenciar a visibilidade das mulleres nos espazos públicos. Empezouse tamén a cambiar nomes de rúas, de prazas, de parques, para poñerlles nomes de mulleres. Que vos dicía que se poden aproveitar algúns destes recursos a nivel turístico, por exemplo, aínda que sexan de interese máis local ou máis galego, fixéronse diferentes placas e diferentes, non me sai agora a palabra, pero que poden ser moi interesantes para coñecer Pontevedra dende outra perspectiva, dende outro punto de vista. Outro recurso que temos tamén aquí, por exemplo, no espazo público, serían os roteiros. Fixéronse 4 roteiros, creo que son, sí, 4 roteiros urbanos ao redor desta temática, collendo temáticas un pouco máis concretas. Por exemplo, este roteiro sobre mulleres represaliadas de Pontevedra, non só se fixo ali en Pontevedra, sino que temos a versión web na que tú podes ver o mapa, escoitalo, e é un recurso tamén que está a disposición da xente para que poidan facelo de forma individual e no momento que se queira. Pódese facer ali in situ, podes ir percorrendo os sitios ou simplemente navegando na web. Un dos traballos tamén que se fixo ao redor da memoria das mulleres foi recollida audiovisual. Fixéronse algúns documentais e moitos vídeos curtiños. Eu traio-vos aquí un de exemplo, que sería ao redor das mulleres e o monte comunal. Antes traballábase moita terra, había moitos animales. E había que botarlos algo tamén ao monte porque axudáballe tamén á mantención.
a parte do que lle pañabas verdad, das fincas, sí. Dios mío, eu vi moito ao monte. Non se perdía tempo, ainda se facía máis do que viñas cos animales. Pañabas toxo, lavabas roupa, todo o que puderas. E había quen levaba roupiña, que había personas maiores que levaban roupiña para repasar, para coser. E a Deputación colleronos o monte. Bueno, e nós despois fomos por ele, porque fixeron unha serra, un cerrado todo de alambre. E non podíamos ir para ali, cojando. O monte daquela collera a Granxa de Montero, lle chamaban, que é iso da Deputación da lá de Lourizán. Bueno, entonces, é verdad, fixeran parcelas cerradas e plantaran. Mellor, daquela foramos á leña, e levábanos preso. Xa está. Eu tuve que estar na casa, e non máis. Botei 24 horas e acabou, se mira o que é, por non pagar 3.000 pesetas. Sí, e a mamá montaron por unha vaca que entrou ali na parcela da Fonte da Plata, onde había aquelas... sí. Son 24 horas e foron 3.000 pesetas, que daquela tiña falta moitos cartos. Claro, pero aquel día atentou o demo ir a que non se podía traer. Fun ás mimosas, e sempre iba a casca do alcoholito, e máis as bolas, aos fillicos. Entón, claro, por iso. E a vaca pinchou o que estaba cerrado, a alambrada que estaba cerrada, que era unha vaca grande, unha vaca... pinchou adentro a comer, porque había máis que comer, que afora. Entón, aquí debaixo, un que era pastoriza, que era guardián, que estaba lá nesa finca abaixo, onde eles cerraran o monte, e logo colleu a vaca ali dentro, e entón, a verdad, multouna, a verdad, a mamá que dixo que tiña que ir á granxa a pagar a multa. Multouna por andar a vaca ali dentro. E hubo que ir a pagar. Esa liña era do monte, era dos veciños todos. E o monte de quen era? Queríanse facer eles amos dele, o monte era nosa, era da parroquia. Pero querían eles facerse amos, e como fixeran aquelas parcelas e plantaran, pois botaban multa. A quen entrara dentro e lle fixera daño. Pois é iso que te conto eu. Hombre, nós é verdad, protestando e, como dicía un, facéndonos dueños de como un era noso. Iso, a Diputación agora non ten que ver nada aí co monte. No, antes sí, antes querían facerse eles, pero agora non. Non sei se tiña vinagre, se tiña así. Non preciso estar vivindo con sacarina. É verdad, non contáchelo do pulpo. Ai, non se pode contar, as cousas da cárcel non se poden contar. Que ao final é un traballo que dá moito traballo, pero que tamén te gardas momentos moi divertidos. Como vos dicía antes, non? Outra das nosas vías de traballo sería a de xestión cultural. Vamos a fazer así tamén un pouquiño a mesma dinámica, non? Vamos a falar un pouquiño do que é a xestión cultural e despois vamos a presentarvos algún dos exemplos dos nosos traballos. E é a vosa quenda. Para vos, que sería a xestión cultural, que sería o turismo cultural, que diferencias podedes atopar entre elas? Eu aquí teño medo de meterme un pouco nun sarao, porque de xestión cultural sí, pero o turismo non é a nosa especialidade, pero vamos a intentalo, non? A xestión cultural é un campo de estudo, como podemos dicir así, que nos proporciona diferentes ferramentas para desenvolver proxectos culturais, tamén sociais en moitos casos, coa finalidade de impulsar diferentes expresións culturais no contexto e no conxunto da sociedade. E, por outra parte, turismo cultural sería esa actividade turística que ten como finalidade aprender e descubrir trazos culturais, que podemos atopar en diferentes lugares, en diferentes destinos xeográficos. Un pouco,
así breve e así para resumir, cal sería a principal diferencia? A xestión cultural crea recursos e crea contidos culturais un pouco para impulsar a creatividade e para poñelos a disposición da sociedade, e estes recursos que se crean dende a xestión cultural moitas veces poden ser utilizados polo turismo cultural. Antes de ver algúns exemplos, trouxen este vídeo. A verdade é que é de universidade, non sei como se chama a universidade, pero é dunha universidade de Colombia. Entón van a falar de algún dato moi concreto sobre a xestión cultural no seu país, pero como presentan a xestión cultural, como explican, como a definen, eu creo que é un moi bo exemplo. Hay algo que es inagotable y es el talento humano. Los recursos se nos van a acabar, ¿sí? Probablemente hasta los recursos naturales, tristemente, pero nosotros como seres humanos vamos a tener un potencial liberador de una expresión, y absolutamente todas las comunidades tienen una cultura que preservar. Es entender la relación perfecta que existe entre la gestión y la cultura, entendida no únicamente como las manifestaciones artísticas, que es lo que seguramente la mayoría de gente conoce, sino también como las actividades económicas asociadas también al turismo, al patrimonio y pues a todo lo que tiene que ver con industrias culturales y creativas, que está asociado al talento humano. La ley 1493 desde el año 2011 nos ha repercutido a nosotros 106.000 millones de pesos a este año, donde Bogotá tiene la mitad de esto y donde Bogotá ha podido mejorar escenarios, ha podido reinvertir, ha podido generar muchísimos más espectáculos gracias a que hay un dinero circulante que tal vez en los siglos pasados no existía. Más de 11.000 empresas están registradas en la Cámara de Comercio como industrias creativas. El 52% son industrias de publicidad y diseño, que todo el tiempo consumimos eso. Ya estamos llegando al 3.3 del PIB que aportan las industrias creativas y culturales. Es algo positivo que en Colombia exista una diversidad de talento enorme. También hace falta el otro lado de la moneda, que le apunte a coordinar, a gestionar, a planear y a proyectar ese talento para volverlo un recurso sostenible. Si se piensa en que el sector da miedo por ser nuevo, pues no es tan nuevo, realmente se ha formalizado a través de décadas y es un campo de acción como cualquier otro, es una gerencia como cualquier otra gerencia, solo que se trabaja con recursos del ser humano. Entonces el consejo es, pues, lo que le apasione a uno, lo primero que debe hacer es eso, y creo que lo demás fluye. Yo nací con una pasión por la música, en este caso puntualmente, como muchos de los gestores culturales que he conocido, inician con un talento, una vocación hacia lo cultural muy innata y muy empírica, y tuve la motivación porque me di cuenta que había una necesidad de profesionalizar la gestión del talento precisamente. Como ciudadanos, muchísimos tenemos el potencial y la oportunidad de participar dentro de esta industria creativa y cultural, de cara a que si generamos unas ideas, si expresamos y liberamos un talento, podemos en definitiva generar productos, actividades y servicios alrededor de la cultura que permitan ser distribuidos, que permitan ser circulados. Estábamos acostumbrados a que si no traíamos un artista de afuera, sea una obra de teatro de afuera o sea un pintor de afuera, no era arte porque en Colombia no había, y es falso, toda la vida ha habido. Agora sí, vamos a exemplos de proxectos que fixemos nós. Compostela Filmada é un proxecto moi recente, comezamos a desenvolvelo no ano 2020, para a área de cultura do Concello de Santiago, e busca un pouco esa idea de dar a coñecer a vinculación entre Compostela e o mundo do cinema e da creación cinematográfica. É un proxecto moi concreto para un lugar tamén moi concreto. Está pensado principalmente para dous tipos de público, que sería un público totalmente local, a xente da zona, e tamén para as persoas especializadas ou interesadas no mundo do audiovisual. Para levar a cabo este proxecto, nós partimos dun traballo de investigación, unha recollida bibliográfica a partir de que empezar a coñecer este mundo do cinema en Compostela, e
Isto aparece todo recollido na web que creamos, en compostelafilmada.gal, e faise como un percorrido fílmico dende a primeira exhibición do cinematógrafo en Compostela no ano 1900 até a actualidade total, unha web que está en continuo movimento e sempre estamos actualizando todas as novidades dende esa primeira proxección até webseries totalmente actuais. Vamos a ver un pouquiño, vou a presentar a páxina web donde podemos atopar diferentes recursos, todo o que fomos traballando e que engadimos aquí. Podemos ver galerías cos trailers, vídeos, cartéis, un inventario de todos os filmes que se rodaron en Compostela ou que, totalmente, ou que unha boa parte están rodados aquí. Tamén falamos de directores, directoras, actrices, actores, guionistas, un pouco todos que teñan vinculación con Compostela. De todos os recursos que nós temos aquí, dos que nos poden interesar hoxe, vamos a destacar os mapas. Son mapas virtuais, un mapa sobre a Compostela filmada e un mapa centrado nos cinematógrafos, que sería un pouco a versión web do mapa que vos entreguei ao comezo. E iso poden servir tamén de recursos turísticos para coñecer a cidade de Compostela, pero dende outro punto de vista, dende unha perspectiva diferente. Aquí, por exemplo, o mapa da Compostela filmada e o mapa ese que vos mostrei antes, o mapa dos cinematógrafos, que tamén tería a súa versión web e que presentamos a versión impresa, recentemente presentámoslo este ano na CELIC. Outro dos nosos exemplos dentro da xestión cultural serían os paseos literarios e culturais, que son, investigación, deseño e guía de roteiros ao redor do mundo da cultura e da literatura. É unha encarga recorrente da Concellería de Cultura, da área de cultura do Concello de Santiago, que nos contratan este traballo de investigación e de deseño dos paseos sobre diferentes temáticas. Aquí, por exemplo, os dous exemplos que eu trouxen coincidiu así, son o de mulleres de Compostela no século XX e outro sobre as Irmandades da Fala, pero podería citar mil. Temos de Isaac Díaz Pardo, temos de Emilio Pardo Bazán, temos un montón deles, incluso os dos cinematógrafos ao final tamén se poden, e o de Compostela filmada tamén se poden relacionar con estes. Son creados principalmente para o Concello de Santiago, mas están en aberto, é dicir, dispoñibles para que calquera persoa nos contrate para guiar estes paseos. Nos, unha vez están feitos, albergámoslos na nosa web e aí calquera entidade pode contar con nós, como, por exemplo, a Escola de Idiomas, FIARE, a Banca Ética, algúns centros de ensino nos chamaron en diferentes ocasións para realizar estas guías en sí. O gordo do proxecto, que é o traballo de investigación, está pagado e está feito polo Concello. Entón, o que é a guía é moito máis económica e moito máis accesible para calquera entidade, asociacións, por exemplo, tamén. Isto xa é un exemplo moi claro do que sería un turismo a mellor un pouco máis enfocado para a xente local e un pouco tamén máis diferente, porque ao final é coñecer outro punto de vista de Compostela, que moitas veces son espazos polos que pasamos habitualmente e non reparamos neles. Unha cousa tamén moi interesante, eu creo que compre dicir aquí, é que nós non somos guías turísticos, nós non temos o título de guías turísticos, entón non podemos facer rutas sobre patrimonio material. As nosas non son rutas sobre patrimonio material, son sobre patrimonio inmaterial, son rutas culturais. Nós non explicamos ningún edificio, non temos esa función. Si explicamos, por exemplo,
as Irmandades da Fala seguimos un pouco as súas pegadas por Compostela e damos un pouco esa visión e presentamos o que foron e o que supuxeron. No de Mulleres de Compostela, presentamos diferentes mulleres, algunhas máis coñecidas, outras menos, pero relevantes na historia de Compostela. E, bueno, o que vos dicía antes, aquí poderíamos encadrar Compostela filmada e poderíamos encadrar o paseo dos cinematógrafos. E a ver se non me estou saltando nada. Nada, o que vos dicía antes, igual que Compostela filmada e dos cinematógrafos, na nosa web tamén creamos moitos deles, por exemplo, aquí Carlos Casares e Compostela, a versión web para que se poida realizar un pouco de forma autónoma, un pouco con toda a información para poder facer de forma autónoma estos paseos. E pouco máis teño que contarvos, a verdade. Non sei se vos queredes preguntar algo, se vos gustaría coñecer algo máis. Eu estou aquí encantada de coñecer, de escoitarvos, de coñecer as vosas dúbidas e de poder aclaralas na medida do posible. Primeiro de todo, enhoraboa pola presentación e polo traballo que facedes, moi interesante e moi bueno. Teño un par de cousas, eu tamén me dedico ao turismo. Que é o turismo? Quero dicir, eu son de Oleiros, vivo en Pontevedra, Santiago é a miña casa. Eu son turista aquí. Non sei, non teño resposta, non sei, Latua, así en plan tal, claro, quero dicir. Si, podemos lanzala así máis en global, eu xo dicía antes. Se eu visito o Lugo, por exemplo, son turista ali, sí, non? Sí, eu entendo que sí. Pero bueno, incluso moitas veces deixamos de coñecer o da propia nosa cidade ou da nosa zona, onde sí que podemos ser turistas na nosa propia cidade. E a pregunta que che lanzo, eu tamén estou, pois eso, no mundo do turismo, e moitas veces teño un dilema, que o que eu quero contar é o que a xente vai me pagar. Quero dicir, se eu saco unha ruta de, non sei, literaria, vale, moi ben, moi bonita, magnífica, genial, vai viral. Entón, claro, está moi ben isto que dis, é unha cousa, son os nosos valores personais e tal, pero temos que comer, evidentemente. Entón, claro, é un dilema que eu mesmo teño moitas veces, de que non sei ata que punto, pois, claro. Nos, a verdade é que os paseos culturais é un dos maiores éxitos que temos na nosa cooperativa. Sí que é verdade que nós tamén temos este medo, por dicilo de alguna maneira, de leválo a outros lugares, non? Porque nós todos os que fixemos a todo agora son en Compostela e a verdade é que con moitísimo éxito, moitas veces queda xente fora, queda xente en lista de agarda e moitas veces temos que solicitarlle ao Concello que, bueno, en función da lista de agarda que haxa, que volvan a contratarnos, non? A poñer en riba da mesa estes paseos para a xente que se quedou fora. Pero sí que ás veces nos dá medo de será algo propio, local, de Compostela este interese, ou seremos quen de leválo a Ourense ou a Coruña ou a outras cidades. É un tema moi interesante porque depende moito de... Habría que facer como un estudo, non? Dos intereses da xente. Sí que é certo que, claro, nós, por exemplo, a totalidade da xente que ven os nosos paseos é xente local e xente con esta inquedanza cultural. De feito, é super habitual que o 50% sexa xente habitual dos nosos roteiros. Sí. Claro, supoño que a visión é diferente, porque David vive desto profesionalmente de todos os días facer, bueno, ou todas as semanas, ou moi periódicamente ter que facer algo que teña un público obxectivo, non? Pero, bueno, interesante este debate, porque tamén se tocou un pouco na mesa redonda. É unha mágoa, porque, claro, non se pode convidar a todo o mundo. Claro. Pero, claro, é o debate hasta que punto podemos modificar o modelo de turismo que existe, ou podemos, non sei se queres decir, educar a xente a que existe outra cousa que se pode facer máis que sacar a foto e chegar ali a un sitio. Claro, é complicado, porque, claro, tipo esa contraposición de, bueno, eu vivo desto, teño que vivir e teño que adaptarme ao que estexa, claro, bueno, evidentemente, pero non sei hasta que punto podemos educar. E é complicado tamén facelo desde o local, que o fagas tú en concreto,
digas a xente, non, mira, é que che ofrezo isto, e dices, bueno, moi ben, pero hai outra persona que me leva a la foto máis bonita de Santiago. Entonces, sí é complicado, é unha dicotomía un pouco... Logo a educación, eu estou convencido de que a base da sociedade en letras mayúsculas, isto é parte da sociedade, da cultura, logo temos que ser educados tamén nesto, como noutras moitísimas cousas. Como facelo? Eso xa... Sí, é complicado, claro, porque na mesa redonda falabas un pouco do modelo de turismo, que, claro, iniciativas como a vosa poden reverter, non? Decir, bueno, pues hai algo máis, pues mira, este camiño que abrimos é collía xente que non sei que, ou este roteiro, claro. Pero decir, que hai algo máis que o que se acuñou como un termo de coleccionista de lugares, non? Que sí, é complicado, claro. Pero bueno, tamén por eso temos a un profesional de turismo que nos pode contar desde todo punto de vista como é eso, non? Claro, eu intentei moitas veces, bueno, eu vou falar despois de ti aí, vou contar un poquinho sobre estas cousas, e gustanos moito, pois, dinamizar o sector e sacar, pois, novos tours. Por exemplo, en Ourense temos un tour que é piedra, papel, tijera. Pedra por a historia de Ourense, papel por textil, moi importante en Ourense, tijera por os escritores, non? Claro. Sacámoslo como intelusión este ano, moi pouca xente. Bueno, claro, o sea, eu creo que sí, que está guai, suena guai y bien, pero non é lo que yo piense, lo que... Sí, por suposto. Bueno, despois, se queredes, se vas ficar aquí, podemos ir un pouco ao debate, non? Eu iba a dicir agora que, claro, tamén o tipo de público que seguramente vai as túas rutas sexa un público moi diferente ao noso, claro. Un público local tamén está demandando, pois, algo diferente, non? Eles aquí en Compostela, por exemplo, non queren un paseo sobre a catedral porque xa saben o que é catedral, xa viven aquí. Non o saben, o mellor. Xa, iso é certo. Antes tamén o comentábamos que moitas veces non coñecemos a nivel local prácticamente nada e nos vamos a coñecer mogollón de sitios fora. Ou que temos raíces enterrados debaixo da catedral. É dicir, que non se sabe que temos un panteón real aí. Sí, quero dicir, hai moitísimas cousas. Tamén é parte da, como decirlo, non somos aquí, sabemos perfectamente o que é ser galego. Nadie me va a decir a mí lo que tengo. Tamén esa humildade, ese decir, pues, oye, claro que te caen muchas cosas. Tamén non sei se en algún caso influiría, por exemplo, si nós, por exemplo, venderemos os paseos, ao mellor, turísticos, seguramente a xente local vira paseo turístico, paso. O ser paseos culturais, non sei, a maneira de comunicar, ao final, tamén é super importante e eu creo que moita xente se queda con ese concepto, non? Non sei, tamén o lanzo así un pouco por... Despois, se queredes, seguimos, a mí me parece un debate super interesante. Queredes facer algunha pregunta? Tedes que animarvos un pouco. Eu teño unha pregunta tamén, pero bueno. Antes estaba un pouco máis animado, sería que a comida. Non é complicado. Leva moitas horas aquí. Pero bueno, a mí me interesa particularmente a comunicación. Falaba só da comunicación. O sea, vos, eu este tipo de iniciativas o que máis complicado vexo é chegar a xente. E non depende necesariamente da calidade da iniciativa. E ves moitas boas cousas que son un pouco nicho. Eu, por exemplo, dime de conta porque dixe, joder, ese libro que levas aí de chave mestra. Pero estou seguro de que a xente que coñezo, a maioría nin saberá que é Central Folk, que chave mestra, e se perderá esa inmensa riqueza que son esos libros preciosos. Son impresionante. O sea, teñen unha calidade brutal para alguén que non está na música como a min, e incluso para os que están na música, o sea... Vou volos pasar por aí para que lle botedes un ollo. Sí, se alguén interesa a música, estos da chave mestra son impresionantes. Entonces, claro, a mí me queda sempre esa cousa de decir, joder, pero estas iniciativas que son preciosas, teñen un traballo brutal por detrás, que ves que o cariño da xente está posto neso, como as comunicamos? É moi difícil. É moi difícil e, por exemplo, agora falando así dos paseos e demais, claro, nos
bueno, poñendo este exemplo, non? Pero os paseos como son contratados polo Concello de Santiago, normalmente son eles os que fan a difusión, nós a facemos tamén dentro das nosas redes, pero ao final tamén son pois para os nosos seguidores, o noso público, a xente que xa nos coñece, pero realmente danse a coñecer, pois, neste caso concreto, pois porque fan roldas de prensa e porque os publicitan algúns máis, outros menos, en función da xenda cultural que haxa ou do que eles lles interese potenciar ou non. Pero é super complicado e incluso pois, este ano facendo, que cal fixemos, o levantamento de 1846, achegouse xente que nunca se achegara e de feito dun perfil que a nos sorprendía, que non era un perfil habitual entre a xente que nos viña a ver e que eles nos comentaban pois que non coñecían iso e que cando lle dicíamos non, levamos un montón de anos facendo isto, era como, pois eu é o primeiro que vexo. E sí que é certo que sempre custa chegar a xente e sempre descubrimos xente nova que con un proxecto novo, pois en certo modo é lóxico que sea xente nova, que non te coñezan e demais. Pero un proxecto que leva tantos anos e ademais demanda o Concello e demais, sempre hai xente nova, sempre hai xente que non os coñece, sempre hai xente que se sorprende. A comunicación é terriblemente complicada, eu creo. Supoño cada vez máis, canto máis estímulos Sí, cousas, claro. sí, totalmente. E o que comentabas ti, hai proxectos interesantísimos e chulísimos e que ao final non somos capaces de coñecer, de dar a coñecer, de chegar a todos e eu creo que esa é a gran barreira ao final, non? Tamén de ser capaces de chegar á xente e de que tamén a xente nos poida atopar de forma sinxela. É moi complicado e o que dicías ti, cada vez máis, con tanto ruido mediático, con tanto ruido. Pois, nada, se vos ocurriu algunha pregunta esta a tempo, senón damos paso ao compañeiro David, amigo e ex-estudante desta facultade. Entón, bueno, nada, David vai falar un pouco como